Ola, son Mónica Suárez, peixeira na Plaza de Abastos de Vilagarcía e na da Estrada e únomo a tripulación Pesca de Rías. Bueno, pois eu empecei a vender peixe moi noviña, de feito empecei con miña nai, que aínda pois iba cunha carretilla, con aquelas patelas que había antes á cabeza, e eu, bueno, iba como un entretenimiento. Pois despois tiña unha tía que vendía na Plaza de Vilagarcía e quería jubilarse. Entonces foi aí onde empecé máis a miña andadura, collín a Plaza de Vilagarcía, fai xa pois uns 35 anos que levo ali, e agora estou aquí tamén na Plaza da Estrada, hai ano e medio. O meu día pois empeza ás 5 da tarde, cando vou para a lonxa. Normalmente esa hora vou para a lonxa para a Ribeira, e ali fago a compra, e alárgase bastantes horas. O sea, pois a subasta empeza sobre as 6, 6 e media, e podes alargar pois incluso hasta a 1 da mañán, 2, según o peixe como vai chegando. A mañán levántome sobre as 6 da mañán, collo o coche para ir para as plazas. Estou en Vilagarcía e na Estrada. En Vilagarcía estou os martes, viernes e sábados, e na Estrada estou os miércoles e os sábados. Aí montamos puesto, vendemos toda a mañán, o mellor posible, e volta para a casa, ao mellor sobre as 2, 3 da tarde, e outra vez á lonxa. Tamén hai épocas de, por exemplo, comprar en Rianxo, cando é o tempo do voo de vara, que aí empezaría sobre as 3, 3 e media, e marcharíamos casi directos de Plaza para a lonxa, para comprar produtos dali de Rianxo. Eu teño unha lista de difusión, por aí mando, ás noites mando a lista do produto todo que vou ter ao día seguinte, a xente pois por aí fai o pedido e a mañán pasa a recollelo. Os produtos máis demandados vai máis ben según a época. Agora, por exemplo, está a sardiña porque é un dos peixes que mellor está e a xente pois demanda. Bueno, pois agora estamos en época de pulpo tamén, abreu o pulpo e abreu a nécora da ría, as dúas cousas. Temos un pulpo moi bo, de 2 kilos e pico, casi 3, fermoso, viviño, e nécora tamén. Para min é moi importante a confianza que depositen en min os meus clientes. Eu intento ofrecerlle o mellor posible, o sea, traballo pescado artesanal, de pesca artesanal, de proximidade, e ca mellor frescura posible. Entonces, os clientes fíanse bastante ou ao 100%. Somos clientes de hai moitos anos, levo 35 anos, entonces aconséllalos, pregúntanche cal é o peixe que está mellor, cal é o de época, e ti vas dicindo. Xa sabedes onde encontrarme, na Plaza de Abastos da Estrada e tamén na de Vilagarcía de Arousa. Ata vernos.